Este ano puxéronse de moda en Instagram as contas sobre notificacións. A maioría delas comparten frases románticas, pero dúas mozas deronlle a volta a iso e o pasado verán crearon notificacións en galego. Un día, as dúas rapazas que conformamos esta conta estábamos falando por WhatsApp e empezamos coa broma de que estaría ben que houbese unha conta en galego, que amosase a nosa retranca e que dese visibilidade á nosa lingua. Unha conta que arrasou no Instagram desde o primeiro día. Pero en que se inspiran para as súas publicacións? A nosa primeira publicación é sobre un vídeo que se viralizou a través da Televisión de Galicia, que é o coñecidísimo neno que lle di a presentadora e comprou no que traballo lle vai dar. Suso, canto traballo cheu facer este disfraz? Nada. Comprou no que lle traballo lle vai dar. Ademais dos boísimos vídeos que nos dou a TVG, pois tamén nos inspiramos en frases de sempre e pois tamén as que nos usamos entre os nosos colegas. Pero, sobre todo, a xente volcouse moitísimo co proxecto e participaron mandándonos non só frases, senón tamén vídeos e incluso fotos como propostas. E por que lles gusta tanto os usuarios de Instagram? Nós creemos que a clave do éxito da conta é conseguir non só que a xente lle divirtan as publicacións, senón que tamén se sintan identificados.